Estos días Steven leyendo un libro. Como dicen, Steven leyendo un libro que ten de nombre A Piragua. Aquí vos lo muestro. Efectivamente, no lo teño. Compréino en internet nunha página completamente fiable por 5 euros. E non, esta obra non trata de deportes acuáticos. Unha inmensa decepción pola miña parte. Senón que opta por usar este termo dunha forma figurada que explicarei máis adiante. De que vai esta obra? A obra comeza cunha reunión da comunidade de propietarios dun edificio. Nel atópanse a parella xa maior, Delio e Rosa, e a nova parelliña Guzmán e Lucía. Nesta xuntanza, Delio saca un tópico que marcaría o significado das seguintes 130 páxinas de extensión. Guzmán ocupa a súa praza de garaxe cunha piragua. Isto, aínda que pareza completamente insignificante, molesta a Delio. E se isto é así, como é que o argumento da obra basease na violencia de xénero doméstica? Pois ben, esta piragua, que non embarca, simboliza o cambio. O cambio, o que hai que adaptarse debido ao continuo avance da sociedade actual. Delio é un home chapado á antiga, que non acepta o progreso, ao contrario que a súa muller. As cousas son, como di el. E así, pode isto relacionarse con que non acepta o papel da muller co paso dos anos, cada vez menos suxeita ao seu mandato. A súa vez, desenvólvese en múltiples aspectos destas situacións de abuso, propoñendo diversas reaccións de cada persoa e alterando así como acaba a historia. Quen é o autor? O autor desta obra de teatro é, valga a redundancia, o dramaturgo Cándido Pazó González, unha das personalidades máis destacadas dentro deste cada vez máis escaso e selecto ámbito. E non só escribe, senón que participa como director e incluso actor das representacións. De feito, tamén é considerado un dos grandes narradores orais e conta contos dos últimos tempos, xunto con Quico Cadaval, outro eminente teatreiro famoso polos seus monólogos. Nacido en Vigo no ano 1960, leva deixando pegada cos seus escritos desde a época como estudante, pasando pola Escola de Artes Escénicas Philippe Collier en París. Se ben pertence á xeración dos 60, as súas obras máis importantes comezaron a sair nunha época de diversificación, os 90, onde os seus estilos mesturábanse dando lugar a un variado autor. Neste tempo, creáronse máis compañías, escribiuse máis teatro infantil e había un popular desexo por atraer máis público. Que caracteriza a súa obra? A súa obra conta de múltiples aspectos importantes que definen a súa importancia e simbolismo. Cándido Pazó ten certa fascinación polo cambio social, tema que inspira varias das súas obras. A piragua, sen ir máis lonxe. Ademais, é unha persoa moi comunicativa que lle gusta dicir moito con moi pouco, o que non lle impide engadir elementos figurados e incluso certo grado de sátira. Todo isto en conxunto provocou que destacara para os lectores e permitiulle preparar iniciativas en lugares desde residencias da terceira idade ata escolas de primaria. Algúnas das súas obras máis destacadas son, por suposto, A Piragua, O Bulbulú do Linier, Ñiquiñaque, E ti quen ves sendo e A Galiña Azul, que en vez de estar representado por unha compañía teatral era un espectáculo de títeres. Cabe recalcar que case todas estas obras recibiron variedade de premios e nominacións. Ah, por exemplo, mellor texto orixinal en galego. Non contento con isto, tamén dedicou o seu tempo a producir distintas adaptacións de grandes obras de algúns compañeiros artísticos ou que simplemente lle parecía que pagaba a pena. Estas son Nano, baseado na novela Tic Tac de Suso de Toro, Memorias dun neno labrego, en honor ao 50 aniversario da tan célebre obra de Xosé Neira Vilas, e O Tolleito de Nishman, libro de Martin McDonagh. De novo, as tres obras gañaron galardóns ás mellores adaptacións. Ese termo non acaba de... Pareceme un contrasentido, non? Algo que é violento non pode ser ao mesmo tempo doméstico. A violencia doméstica. Aínda que se lle cambia su acento a violencia doméstica. Penso que este fragmento é importante debido ao tema polémico que tenta expresar, a violencia doméstica, mediante un xogo de palabras moi propio da súa sutil forma de darlle novos sentidos a certas frases. Ademais, complementa coa historia sobre a violencia de xénero da obra en xeral. Sen moito máis que dicir, aquí despídome. Espero que vos gustase e moitas grazas pola vosa atención. E no que ven despois é onde comprobei que é certo.
que os galegos y asturianos somos primos hermanos. Porque ven eso de, y dársela a mi morena, que la ponga en el balcón, que la ponga en el balcón, que la deje de poner. Bueno, a ver, ¿qué? ¿Pon una flor o no la pon? ¿En qué quedamos?